son moitas as diferenzas entre os verbos en galego e en portugués. Algúnas son fáciles de lembrar porque nelas o portugués cadra co castelán. Así, na segunda persoa de plural, vós, na maioría dos tempos o galego ten a terminación des, cantades, comeredes, partades, e que procede do latín tis. Pero o portugués, como o castelán, termina en is. Cantais, comereis, partais. Con todo, debemos saber que esta segunda de plural, vós, xa case non se usa en portugués, e sustitúese pola terceira de plural, vosses parten. No pretérito perfecto do indicativo, as formas galegas comín, partín, teñen unha nasal final, pero o portugués di comí, partí. Na primeira conxugación, en cambio, os portugueses e a maior parte dos galegos dicimos cantei, xa que as formas cantein ou cantén son dialectais galegas. Na segunda persoa, nós dicimos ti cantaches, mentres que o portugués di tú cantaste. E a terceira persoa en galego é el dixo, ela fixo, mentres que en portugués é el disse, ela fez. Tamén cadra co castelán a acentuación de algunhas formas. Os galegos dicimos andábamos, andaramos, andaríamos, e os portugueses andávamos, andáramos, andaríamos. Outras diferenzas tamén son boas de lembrar porque o galego conserva a forma latina e o portugués modificou a grafía e a pronuncia. Fronto aos ves etimolóxicos que do latín conserva o galego en debe, haber, goberno, e tamén en amaba, cantaba, bailaba, o portugués tende de antigo a facer labio dental e se ve que vai entre vogais, e por iso escribe con V e pronuncia deve, haver, governo. E tamén amava, cantava, bailava. En cambio, o portugués conserva o dobre S latino en cantase ou amase. Pero o portugués axúdanos, en cambio, a recuperar o infinitivo conxugado por seren, por sermos, por serdes. E tamén o futuro de subxuntivo cando vires, cando viñeres. Cando vires, cando vieres. Algún significado léxico pode resultar sorprendente. Como o verbo pegar en portugués significa coller na man, resulta perfectamente natural a frase portuguesa os portugueses pegan os filhos con amor. Pero en galego resultaría contraditoria, porque para nós, pegar é golpear. Caen das árbores no outono. Follas. Antes de chegar ao 10, temos que contar o... o 9. Pero como sabes? No programa 422 xa lles contamos que se sobre o mapa da Península Ibérica trazamos unha liña horizontal que separe o terzo norte da parte de abaixo, arriba quedamos os que pronunciamos sempre como B, o B, mailo V, e abaixo, tanto en España como Portugal, os que tiveron ou teñen esa diferenza. Hoxe viron que no portugués estándar que ten como norma Lisboa, cando un B vai entre vogais, faise labio dental, e eles escribeno como V. Por tanto, escriben como V o verbo deber, haber e gobernar, e tamén os pretéritos imperfectos, amaba, cantaba e bailaba. No noso caso, todas esas palabras son con B, non só porque as pronunciamos así, senón porque esa era a etimoloxía do latín. Pero ben está, que cando vostedes vayan a Portugal, ou cando escriban ou lean portugués, lembren que esas palabras en portugués son con V. O goberno galego é con B, o goberno portugués é con V. A ver.